María, sopa de libros, de xerais para adolescentes, 10 Niños. aniños. E ademais, Orestes perde o sentido, pero o Orestes é Orestes é o o protagonista. protagonista, vale. É autora Rosa Neiros, coñecida de todos, e as ilustracións de Quico da Silva. Sí, no, Pero os autores os poca autores, presentación non, non, necesitan, non, ¿verdad? ninguna, ninguna. Por eso Pues, teño eu o bueno, libro pues na man e por eso digo entón xa que vamos falamos a do decir, libro temos que ahora. falar da historia que Bueno, nos pues contan. Orestes é un rapaz de 12 anos, moi aficionado aos videoxogos, é un dos personaxes dos videoxogos, chamase o Rei Copa. Bueno, pois esperta un día, bueno, Orestes ten unha irmá pequena que se chama Sabela. E esperta un día e non sabe como, pero el cando esperta está na rúa. E oi unha voz que o chama, pero non ve a ninguén coñecido. Hasta que mira o outro lado Da da cara. carretera e ve que está a súa irmá Sabela, que é unha nena máis pequena. E di, pero que fas aí? Dice, mamá, deixou a mami encargado de cuidarte, que son o maior, 12 anos e tal. Entón, a súa irmán dille que, bueno, que hai por aí o secuestrou na este rei Copa, e que la logrou fuxir, pero que quedou ali o seu bociño de trapo e ten que ir a rescatalo. Entón, a aventura Entón, a partir consiste de aí, en a rescatar. aventura, bueno, hai de todo un pouco. En realidade, fala moito, por exemplo, de educación vial, pero a través, pois, das cousas que lle gustan aos rapaces, como son os videoxogos. Vale, os Sirve vídeos para de xogos tratar un, tamén poden ser moi efectivamente, didácticos, xusto, para pois, saber cruzar ben sirve a para rúa, tratar, para entender efectivamente, as señais de sirve tráfico. para tratar un tema dun xeito así máis divertido. De feito, o de divertido ven a conta de que fai gracia porque ao final fala un pouquiño tanto con anda, fanlle dúas ou tres preguntas tanto a Rosa Neiros como a Quico da Silva, non? E Rosa di que lle gusta que cando escribe para rapaces é máis divertida. Salenlle personaxes máis Máis divertidos que divertidas, cando escribe claro. para adultos, porque ela ten obra tanto de Porque adultos como de nenos, non? os adultos sempre son Di máis que como serios. si lle deixa, como si a súa imaxinación estivese máis libre, entón claro, pode voar, imaxinar máis e tal. Gustoume moito, eu recoñezo que o lin, gustoume que trate un tema importante, que Importante rapaces que que si normalmente de este tipo de temas suelen tratarse con uns libros como máis pedagóxicos, máis, non sí, sei, o como de decilo, máis de... aprender Sí, a algo máis... como son as señas de E tráfico, como aquí, tens que circular, efectivamente, e parece aquí que é máis aprende didáctico. o En cambio, xusto, isto é aquí máis aprende dun xeito divertido, máis é máis lúdico, sí. de xogo. De Dun xogando xeito moito máis aprendemos lúdico, cousas. sí. E sobre todo a seguridade vial, que é moi importante, tanto se si vas andando como se si vas en coche. E ademais os rapaces, Pois que el... sempre, a ti non che pasa cando vas conducindo que o teu rapaz vai che guiando e vai che Vai dicindo, dicindo, mamá, va... cuidado, mamá, o semáforo, mamá, este Hombre, de coche. momento non, pero Ainda bueno, non, pero espera, pues que dentro esperará. de pouco, desde atrás, non sei o que pasa cos rapaces desde o asiento de atrás, pero dirixen Dirixe máis, bueno. bastante Pois ben. neste caso, Orestes vai aprender moitas cousas a Pois entón, través do que el si pensa que é creo un que videoxogo, que é unha aventura, non realidade, sabe moi ben como é a cousa. pois xa saben, seguro que a todos necesitamos recordar un pouco como debe ser a seguridade vial. E se queremos pasar un bo rato, e os nosos rapaces tamén, non perdan, Orestes Perde o perde o sentido. sentido. Vostedes que non perdan o sentido. De Rosa Neiros e con ilustraciones de Quico da Silva.